Bos días a todos, a todas, bos días de novo aos ribeirenses. Estamos con todos vos para explicarvos o que son as medidas que día tras día estamos tomando na Comisión de Seguimiento do COVID-19, do conocido por todos vos como coronavirus, e, sobre todo, pois intentando dar en estes momentos o ánimo necesario para que seades capaces de levar como término este confinamiento que seguramente durante algún tempo vamos a ter. A vosa colaboración é básica, a vosa colaboración é necesaria e pola nosa parte, pois, intentar transmitir ese ánimo que seguramente necesitades de saber que estamos traballando, de saber que estamos intentando facer as cousas ben, para que esteades cando menos informados do que estamos facendo e, sobre todo, pois, seguir esas pautas que constantemente as autoridades sanitarias nos están recordando. Hoxe, como decía, volveuse a celebrar unha nova xuntanza desta Comisión de Seguimiento, no cual dixemos que todos aqueles suministros que por razón de urxencia houbera que acometer, pois que levara o que é no seu obxecto precisamente o de COVID-19 non ter que sufrir outros trámites que puderan retrasar o que é a súa compra, non? Tamén, unha vez máis, seguimos cas medidas de cambios do que son os ámbitos do noso contrato o servicio de limpeza e recollida viaria, basicamente pois prestado por Urbaser, e que permitimos que o que é as barredoras, o que é aquelas baldeos que se están facendo, se poda facer con hipoclorito hasta unha mezcla na que nos dixeron que non se poñen en peligro o que é a súa maquinaria, que son 2,5 litros por cada 1000 litros que leven de agua. Espero que con eso pois podamos ir mellorando o que é a desinfección de moitas áreas. Por outra parte, teño que decir que aqueles vehículos municipales que siguen prestando servicios e servicios por quendas vanse a poder desinfectar máis a menudo ao longo do día, e iso gracias tamén á aportación dunha empresa privada de Salpicar, que nos deixa o que é o seu equipo de ozono e, polo tanto, o noso agradecimento é así poder mellorar o que é a limpeza de estes servicios tan básicos como é o do transporte municipal. Por outra parte, tamén dicirvos que seguimos tomando medidas para un desenrolo normal do que é o mercadillo semanal dos sábados. En este sentido, decir que se están tomando medidas para ampliar o que é a separación entre postos, evitar aglomeracións, é o que ten que ser o cometido de Protección Civil, do GAIN e da Policía Local este sábado, sobre todo poñendo carteles indicativos de o que ten que facer a xente para poder mercar e facelo cunhas condicións de seguridade importantes. Recordar que, inda que podamos salir para estes cometidos básicos, pois debemos extremar as medidas de precaución dos saludos cos demais e da distancia que debemos ter cos demais. Non, iso é básico cada vez que teñamos que salir da casa. Por outra parte, decir que os servicios sociales están coordinando coa atención primaria a través das asistentas tamén sociais, e por outra parte pois que se están extremando as medidas de coordinación con Protección Civil. Aí a verdade é que temos a oferta de voluntarios para poder incrementar estes servicios de Protección Civil e de servicios sociales. Agradecemos precisamente o que son estas aportacións, pero en estes momentos máis importante que o voluntariado, o cual sí é importante, pero espero que non necesario nun próximo futuro, máis importante que iso é que se poñan en conocimiento do Concello aquelas persoas maiores ou que teñan calquer problema de diversidade funcional, de mobilidade, que requira os nosos servicios, basicamente a compra, a alimentación, a farmacia. Por iso lle instamos unha vez máis que se poñan en contacto pois cos teléfonos que temos dado este día. Un que funcionará pois durante o tempo necesario, que é o 981 870933, outro que corresponde aos servicios sociales, que é posible que só sean durante o tempo de traballo dos mismos, que é o 981 874131, e por último o servicio do GAIN de as emerxencias, que é
o 981 87 60 29. O que vamos a facer tamén é poñer en carteles en aqueles lugares que se están utilizando habitualmente para aquelas salidas que poden ser obligatorias para as familias, como é a compra ou outro, pois precisamente carteles que poñan en disposición a este Concello de saber eses casos que en estos momentos podan estar necesitando os nosos servicios. Por outra parte, aclarar o que onte acordábamos na suspensión de determinadas tasas ou impostos municipales. Vamos a ver, o que en estos momentos está en cobranza, en algún caso, son os servicios prestados en agua, basura e alcantarillado correspondientes ao último trimestre do ano anterior. Polo tanto, aí hai unha xente que ten domiciliado o que son eses servicios que, evidentemente, se van a pasar ao cobro. Pero tamén hai a posibilidade, todavía en período voluntario, de que se poda facer este pago. Como hai persoas que consideramos que o van a ter máis difícil, ben por as súas circunstancias sociales, e que non teñan que salir tampouco da súa casa para vir ao Concello ou vir ao banco, o que se fai é suspender ou aplazar ese pago voluntario para un período posterior. Tamén, do mesmo xeito, hai servicios que xa se está pasando ao cobro o que é todo o mes de marzo, como pode ser a piscina ou como poden ser instalacións deportivas. Evidentemente, é imposible voltar atrás esa, digamos, medida xa tomada. O que onte tomábamos en consideración é que o período que agora se vai cobrar e que non se prestou se trasladará para períodos posteriores, a salvo renuncia de quen houbera ou tiña pensado finalizar o 30 ou 31 deste mes de marzo. Por outra parte, estamos preocupados, como antes decía, pola todas as persoas en risco de exclusión social. Hai algún colectivo que evidentemente nos está preocupando máis, es colectivos que están na calle, que teñen unha dependencia importante pois de sustancias ou de drogas. Estamos pois á espera de que os especialistas nos digan cal é a mellor solución que podemos adoptar en estos momentos para evitar que teñan que estar na calle, para evitar que se estén saltando permanentemente o que é o período de reclusión na casa, e, polo tanto, bueno, estamos intentando precisamente acceder á mellor solución para este tipo de colectivos, como antes decía, en riesgos de exclusión social. E, por último, decir que incrementamos os contactos co que son, primeiro as nosas grandes produtoras de alimentos, as conserveiras, para un pouco estar en contacto con eles das súas necesidades, tamén saber o que son os protocolos que están servindo ou seguindo en estos momentos, que son todos aqueles que lle están aconsellando as autoridades sanitarias, máis protocolos exhaustivos que eles mesmos están intentando levar a cabo para pois evitar toda clase de contagios. O seu traballo está sendo, como é necesario en esta época, incluso maior ou superior ao de outras épocas, con incremento de cargas de traballo e, polo tanto, bueno, o noso apoio, a nosa satisfacción e o noso ánimo a todos os traballadores e a todas as empresas que o están facendo. Tamén nos puxemos en contacto co centro de día e coa residencia do Maior, por si necesitan de a nosa colaboración en algo, por saber as súas preocupacións e tamén darlle o máximo ánimo. E ao final, dirigirnos, como sempre, a todas as familias. Isto é unha labor de todos, isto é concienciarnos, isto é a veces ter un sacrificio importante nos nosos hábitos, nas vosas vidas, nas nosas vidas. Hai moita xente que en estes momentos non podemos ver aos nosos maiores ou non tamén debemos ver aos nosos maiores cando non sea imprescindible, que non podemos a veces ver aos nosos fillos, pero creo que é moi importante non saltarnos as reglas. É moi importante
poder, igual non velos en 15 días, pero seguir vendoos durante moito tempo. Non quero ser alarmista, pero sí que quero que sigades ao máximo as recomendacións que vos están dando quen sabe desto, que as autoridades sanitarias, os Sergas, eles sí que son verdadeiramente o importante. Onte intentábamos concienciar a moita xente para aqueles casos que se aconsellan do uso de desinfectantes ou de uso de guantes. Aí tendes que seguir tamén os protocolos de limpeza de mans, de poñelos como hai que poñelos, de sacalos como hai que sacalos, e tamén o uso de desinfectantes cando non sea posible, por non estar na casa ou outro, utilizar o máis aconsellable, que é esa limpeza de mans continua. Hai cantidad de produtos que podemos facer e conseguir nós mesmos para o exterior e ben podedes seguir precisamente eses consellos. Nós o único que vos podemos dar ou intentar dar é ánimos, o que vos podemos intentar é transmitir que estamos aquí para o que necesitedes, o que podemos é intentar precisamente que entre todos temos un lema, que xuntos vámoslo a conseguir. Ánimo, sorte e mañán vémonos.